O curso é un clásico da Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía de Ribadumia. Organízase nestas instalacións dende os seus inicios a finais dos anos 90. Trátase dunha acción formativa centrada na elaboración de viños e os seus derivados. Ao largo deste curso o que vamos a tratar é distintos aspectos, non? Vanse tratar temas referentes á calidade da uva, que momento é o axeitado, o óptimo para a vendima, como desenvolver a vendima. Despois xa entramos, pois na parte unha vez que xa temos a uva, que proceso, que procesamento íbamos a dar na adega. Outro dos piares do curso son as distintas tecnoloxías que se empregan na actualidade nas adegas, tamén unha parte destinada á cata. Ao largo das sesións de cata, pois o que se vai a coñecer e o que se vai a catar e se vai a valorar son os viños, sobre todo que elaboramos en Galicia, viños amparados baixo paraguas de DOs, de IXPs e incluso algúns, elaboracións que son interesantes e que están fora deste tipo de tipoloxía de viños. A iniciativa está dirixida á mocidade por ser os futuros profesionais do sector, con todo non deixan fora a ningún outro perfil. Está enfocado á mocidade que son os prioritarios, é dicir, a xente nova, e sobre todo a xente que se vai a incorporar á agricultura, pois digamos que son os preferentes, e a xente pois de elaboración tamén de os que fixeron os ciclos de elaboración de viños e derivados que están pendentes de incorporarse, pois digamos que eses son os prioritarios, pero está aberto a todo o sector, está aberto a titulares, cotitulares, persoas empregados tanto de explotacións agrarias como da industria transformadora. A edición deste ano está a ser un éxito coas 15 prazas dispoñibles cubertas. De feito, superou no doble o número de prazas, co cual, nesta edición son 15 alumnos os que poden participar, e nas vindeiras edicións se vai abrir outra vez o plazo para que a xente que nesta vez non entrou ou outras persoas que poidan ter interés ou poidan facer. O curso que se está a impartir nestas instalacións da Estación de Ribadumia ten unha duración de 40 horas, vaise prolongar ata o vindeiro día 29. Os participantes faránse co seu correspondente certificado unha vez superada a proba de avaliación final.